un acordo relacionado coa axuda que dende Galicia, dende a Xunta de Galicia, queremos prestarlle aos damnificados dos terremotos do pasado 24 de xuño. Mantivemos, dende ese momento, un contacto moi intenso cos galegos en Venezuela a través das hermandades e das entidades da colectividade nese país, que teñen moita actividade, non só en Caracas, sino noutros lugares da xeografía. E logo dese contacto, de conversas con eles, eu mesmo mantive unha videoconferencia cos presidentes de todas as entidades recén sucedido o terremoto, froito desas conversas, hoxe lanzamos unha liña extraordinaria de axudas para colaborar cos galegos que viran afectada a súa vivenda, que sufriran danos con ocasión dos terremotos. En principio, unha liña que abrimos con 500.000 euros e poderá ser ampliable en función das necesidades que se vayan plantexando e de que nos vayan indicando as hermandades que, insisto, vai ser canalizado a través destas entidades. Estes 500.000 euros, insisto, ampliables, hai que engadilos ás axudas, ás achegas específicas a Venezuela que a Xunta de Galicia ten ahora mesmo en vigor, 1,3 millóns para os galegos con dificultades económicas, máis de 1.000 que habitualmente necesitan esta axuda da Xunta de Galicia para poder sobrevivir neste país. Axilizaremos os pagos, porque algún probablemente tamén estea danificado algún xeito polos terremotos, axilizaremos os prazos habituais de pago, e tamén 600.000 euros para as entidades galegas en Venezuela para que fagan labor asistencial que tamén será canalizada especificamente para os damnificados do terremoto. Isto, engadimos esta liña de axudas que se abre ahora con esta cantidade e que se irá perfilando e modulando en función das necesidades que nos transmitan.